A referencia máis antiga que temos do mosteiro de San Salvador de Lérez é un documento dado polo rei Ordoño II de Galicia, no que lle concede unha serie de ornamentos religiosos, un exemplar do libro da Orden de San Bieito, a unha comunidade que xa vivía aquí, polo tanto é un pouquiño anterior, que estaba presidida por un tal Guntado, non? Nesa donación dalle unha serie de terras ao redor do mosteiro, que é o coto do mosteiro, e nela tamén podemos atopar, como dixen, a primeira referencia posiblemente documental da regla de San Benito. Foi no ano 915, aínda que hai algunha discusión sobre a data. Na historia do mosteiro, que é moi longa, claro, vai haber momentos de esplendor e vai haber momentos tamén máis baixos. Entre os momentos de esplendor temos unha data que precisamente era no mes de marzo de 1113, donde aquí neste mosteiro ten lugar a consagración de dous bispos, o bispo de Mondoñedo e o bispo de Porto. E para facer esa consagración reúnense aquí ni máis ni menos que o arcebispo Xelmírez de Santiago de Compostela, o arcebispo Mauricio de Braga, o obispo de Ourense, o bispo de Tui, e entón a historia compostelana que narra, que di o que pasou ese día, di que foron os grandes momentos de esplendor do mosteiro de Lérez. Outra etapa tamén moi importante é cando foi colexio da Orde de San Bieito. Iso fixo que pasaran por aquí personaxes que despois destacaron moito na orden beneditina. Entre eles está o padre Feixó, que a parte de alumno foi tamén aquí profesor, e depois sobre Sarmiento hai disquisicións entre os investigadores, pois uns din que sí que estivo aquí de estudiante e outros din que non. O que si sabemos seguro é que veu aquí a visitalo despois, xa cando era frade, non? Nos momentos escuros temos a etapa alá polo século XIV, a etapa do que se chamaban abades comendatarios, que eran persoas que non tiñan o máis mínimo interés religioso, nobles algúns deles, e o que buscaban era o diñeiro do mosteiro, non? Entón, alá, a través de certas argucias, facíanse nomear abades, e en realidade eran, como dixo un estudioso, eran verdadeiras aves de rapiña sobre as posesións do mosteiro de Lérez. Este desorden, que é bastante xeral a orden beneditina nese tempo, fixo que os reis españois pois fixeran pasar a dependencia da orden a San Benito de Valladolid, o sea, centralizala e reformala, quer dicir, poñerlle as cousas claras, atala para que non houbera todo ese tipo de corrupción. Despois tamén, outra etapa mala no mosteiro, pois foi a etapa primeiro da chegada dos franceses, que van estar aquí, de feito causan algúns destrozos no claustro, e tamén coa desamortización de Mendizábal, non? Entón, aí, claro, expropianlle todas as súas posesións e queda convertido en parroquia normal e corriente, e a partir de aí pois, sucedese unha serie de roubos de pedra, como vemos en algunhas dependencias do mosteiro, e claro, é unha etapa xa moi mala para o mosteiro. Depois vai haber, no século XX, vai haber intentos de que volvan a vir algúns frades, pero que ningún deles callaron, non? En canto ás posesións do mosteiro, en canto á súa economía, pois tiña todas as terras do coto, pero tamén tiña posesións, por exemplo, na zona de Raxó, de Dorrón, ali tiña a granxa de Raxó, non? Onde ali cobraban os dezmos e tamén os foros, e tamén tiña terras aforadas en Aguas Santas, e en outras parroquias daqui cerca, non? E de lonxe, como por exemplo Nantes, tamén pertenecía parte das súas terras aquí ao mosteiro. En Pontevedra capital tiña varias casas arrendadas, non? Entre elas, unha das súas casas era a casa o que hoxe lle chaman Casa das Campás, que en realidad é Casa da Campá, que era onde vendían viño o mosteiro de Lérez, e era a campá que tocaba, non? Para chamar a tal. E despois tamén tiña o monopolio da pesca no río, o monopolio dos peixes de agua dulce. Iso daba lugar a verdadeiros conflitos cos pescadores de Pontevedra, porque había que deslindar hasta onde chegaban as augas saladas, que tiñan prioridade eles, ou ata onde chegaban as augas dulces. E iso leva innumerables pleitos que gastaron moitísimo diñeiro, non? E hai referencias tamén á existencia de pesqueiras palampreas dos frades, non?
e o coto do mosteiro chegaba tamén, un dos seus lindes era o castelo de Cedofeita, é dicir, no documento di que pasou pola pedra escrita que hai xunta a torre de Cedofeita. Ao pé do mosteiro tamén había un camiño real, un camiño que se dirixía ao interior, non? A zona de Campo Lameiro, e que por el precisamente puderon vir os peregrinos para sabedores da zona que tiña San Bieito como curador das enfermedades da pel, sinaladamente das espullas. Entón, aquí o aceite da lámpara de San Benito, pois ao ir botándolle nas espullas, pois o sana, non? Por iso hai dúas romerías ao longo do ano, o San Benito do inverno e o San Benito do verán.